Hola, bienvenidos a un nuevo vídeo de entrevistas. Supongo que no esperaríais que estuviese yo por aquí, pero resulta que estoy porque tengo que anunciar que el entrenador del equipo rival en esta entrevista no va a aparecer, como vais a poder presenciar en el vídeo. Entonces era solamente para avisar, tuvo un pequeño imprevisto y esta entrevista solamente contará con Luis, entrevistado por Alberto como siempre, y poco más. Espero que lo disfrutéis y esperamos que el siguiente partido se pueda hacer con el otro entrenador. Que tal, Luis? Que tal? Noraboa, porque o de hoxe creo que nos pon un pouquiño a huevo no mapa, non? Bueno, sí, o que decimos sempre, día a día, semana a semana, a de hoxe era moi importante, e bueno, sufrindo como non podía ser de outro xeito, sabíamos que iba a ser complicadísimo, pero sacámolo. Parecía que caía da balanza xa moi pronto nese inicio da segunda parte, con ese parcial 4-2 de principio, e despois chegou a ser de poñer unha diferencia de 6 goles. Parecía vivir un pouquiño conto de rosa, No, sabíamos que no. Hai que ter en conta que xogábamos contra un equipazo que ten unha cantidad de variantes tremendas e contra un grandísimo adestrador. A cantidade de alternativas que propón tamén ten mimbres para facelo, pero tiñamos moi traballados e saiu moi ben o traballo con Emiliano e co pivote, con Illescas, sabíamos que eran xogadores claves deles, tamén con Yanis, que o tivemos ben controlado, pero claro, de repente empezan a variar a forma de xogar para Simón e a entrada de Cayetano increíble no central, aí xogándonos os uns contra uns, cando nos aplanábamos e realmente fixonos moito daño, ademais do cambio defensivo, que sabemos que eles, cando lles vai mal, meten esa defensa tan profunda, atascámonos e costounos un mundo sair dela. Pero bueno, ainda así, como sempre, a capacidade de sufrimento deste equipo a min cada día abraia máis, porque vai ao límite de todo. Sí, a verdade é que encomiable o traballo primeiro de Gonzalo na preparación física, que os ten moi finos, moi ben, e a partir de aí, pois que é verdade que mentalmente penso que este ano estamos dando un paso adiante, e cando as cousas se complican, pois estamos sacando forzas, non sei moi ben de onde, para volver a levantalo. A semana que ven queda, podemos decir, o derradeiro tramo dese Tourmalet canario que moitas veces son partidos trampa. No, partido dificilísimo, é máis Ingenio que está xogando moi ben este ano, están moito máis sólidos que o ano pasado, xogadores dos que a nos costa, xogadores moi grandes, con moitísimo lanzamento exterior, e bueno, pois hoxe disfrutaremos un pouco e a partir de mañá a pensar solo en Ingenio. Pois Luis, noraboa, seguimos de segundos, agora mesmo primeiros porque o Bar xoga mañán, pero algo como sempre anecdótico, noraboa. Muy bien, Vale. gracias.